aí fanfares de tema popular, Nadal, poemas navideños cantados, Marcheis a Belén, na paella de Choriña tradicional galega, Festa en Belén, que a música é precisamente da directora Marta Pérez, e en adiante, dentro de Vicente Níguez, e música de Marta Pérez tamén. Todo isto merece xa unha pausa para que gente que